O pan galego como referencia, o pan galego como protagonista. Vale. O pan galego como referencia, o pan galego como protagonista. Que é para min o pan galego? Pocho contar. Vale. Para min o pan galego é un produto que se realiza ao igual que infinidade de pans que hai no mundo, simplemente con auga, fariña, sal e como diferentes tipos de fermentos. Cal é a gran diferencia que ten este tipo de pan con outros? Cal é esa variable que nós poñemos que non teñen noutros sitios? Bueno, eu penso que esa variable son as mans e os panadeiros que están detrás deses pans. O evento de Con Moita Amiga constará de 3 tipos de xornadas. Unha primeira xornada, que será a xornada 23, que será a chamada Noite Branca do Pan. Esa xornada constará como dinamizadora do evento. Visitaremos diferentes obradoiros de Galicia, no que intentaremos un pouco dar a valer e dar a ver como se fai realmente un produto artesán como é o pan que se fai aquí. A xornada 26, o domingo, será unha xornada aberta para todos os públicos. O que vamos a intentar facer aí é interactuar con toda a xente que veña ao evento. O que vamos a intentar é que a xente aprenda o que costa facer un produto de calidade. Vámoslo facer de tal maneira na que teremos microtalleres, que aprenderase a facer unha masa nai, ensinaremos os tipos de fariñas, bueno, moitas máis dinámicas. Haberá un espacio para os nenos, haberá unha degustación constante de diferentes pans galegos e ao mesmo tempo estará todo interrelacionado con ponencias sobre a historia do pan, sobre divulgación da importancia do pan. Teremos unha familia de panadeiros que nos vai a falar do pan galego como referente. Bueno, un pouco nese sentido, unhas xornadas que penso que paga moito a pena non perdelas. O luns 27 é a xornada profesional. Aí o que vamos a intentar é unha xuntanza, é conocernos entre diferentes profesionais de multitude de zonas de Galicia, e o que vamos a intentar facer, a idea é darlle esa volta de tuerca á panadería, pensar como vamos a afrontar o futuro do pan en Galicia, pensar que o sector panadeiro necesita mellorar e o oficio necesita darse a valer. Simplemente eso, vámoslo intentar.